Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Benvidos ao Faladoiro, terceiro alcalde para Compostela no que levamos de legislatura. Esta tarde anunciaba a súa dimisión Ángel Currás. O novo alcalde de Santiago será o conselleiro de Medio Ambiente e Infraestructuras Agustín Hernández, que pechara a lista do PPDG nas municipais de hai 3 anos. Ángel Currás dimite como alcalde, pero de momento non deixa a súa acta de concelleiro. Di que eso xa se verá máis adiante. En todo caso, cree que Santiago ten que abrir unha etapa cun equipo necesariamente novo. Será Agustín Hernández o que decida entón o nome dos novos concelleiros. Lembremos que hai 9 vacantes, así que a lista que transcendera parcialmente nos últimos días queda de momento aparcada. Aposta Feijóo por un peso pesado da Xunta para solucionar a crise política en Santiago, e nos abrimos xa a tertulia, e o que nos toca facémolo hoxe cos xornalistas. Carla Reyes, que tal, Carla? Moi buenas Benvido noches. ao Faladoiro. Javier Carnota, hola Javier. Hola, que tal? Benvido. E o profesor da Universidade de Santiago, Xesús Veiga, que tal, Suso? Benvido tamén. Encantado. Bueno, pois temos que empezar escoitando precisamente o protagonista da xornada, a Ángel Currás. Sobre as 6:30 da tarde anunciaba esa dimisión, unha noticia que se intuíra xa durante toda a xornada, logo dun día de moitos rumores na cidade. Este era o momento no que facía ese anuncio sin falar, sin expresar a palabra dimisión. Hay que asumir un nuevo tiempo, hay que asumir una nueva etapa, y yo creo que hemos cumplido, y ahora debe de ser pues esa persona, Agustín Hernández, que es un gran amigo, el que pueda asumir posteriormente pues esa renovación. Bueno, dase por feito que esa dimisión é produto das presións da cúpula do Partido Popular de Galicia, algo que nesa rolda de prensa desta tarde Currás negaba tallantemente. No, en absoluto. Yo debo decir que, mire, yo he tenido colaboración siempre del partido, colaboración leal del partido, lo he manifestado más de una vez, y por tanto lo que he hablado con el partido en todo momento es desde un punto de vista de mi reflexión personal, de una reflexión que llevo haciendo lógicamente desde hace tiempo y que no es nada nuevo. Es una reflexión que he trasladado ahora y que les traslado ahora, pero que indudablemente no viene de ahora. Hay una situación excepcional, 7 concejales que han tenido que renunciar a su acta de concejal, hay 2 concejales más que han renunciado por diferentes circunstancias. Bueno, pues lo razonable, lógicamente, es que ante una situación excepcional se adopte también una decisión por mi parte excepcional. Decisión excepcional, dimisión que entendo que na mesa, Javier, Carla, Suso, non sorprende, non? Tendo en conta pois esos rumores das últimas horas e a situación, non? Pois quizáis insostible. O mellor si sorprende a persoa que será novo alcalde da cidade, non? Unha persoa cun peso específico moi importante no goberno da Xunta, non? Suso. Bueno, a min que a dimisión do señor Currás, a min personalmente non me sorprende, no sentido de que eu creo que nesta tertulia xa hai tempo defendín a conveniencia de que se fora. Non só el, sino, por certo, tamén os 7 concelleiros que posteriormente foron condenados. O que pasa é que aposta, digamos, como se fai esa dimisión, tarde, mal e arrastro, é demostrativo de que na cultura política do señor Currás, e eu diría máis, tamén da dirección actual galega do Partido Popular, hai unha forte resistencia a conxugar o verbo dimitir. Curiosamente, hai un aspecto que se citaba aí un momento, non pronunciou esa palabra en ningún momento, é como unha, digamos, un tic do subconsciente do señor Currás, cando tiña que recoñecer, digamos, que todo
o que fixo na xestión política da crise grave que padeceu a corporación e que padece a Corporación de Santiago, el ten unha elevada dose de responsabilidade e pedir disculpas á cidadanía. Eu, desde logo, pedir disculpas á cidadanía de Santiago, e diría máis, debería pedir disculpas aos votantes do Partido Popular, porque, desde logo, os votantes do Partido Popular en Santiago estarán de todo menos satisfeitos, penso eu, por todo este longo episodio que comezou na dimisión do señor Conde Roa. Pois empezamos por a dimisión, logo falamos do que será o novo alcalde. Disuso, dimisión tarde, mal e arrastro. Compartides análise, Carla e Javier. A ver, Carla. Yo me quedo con lo importante, y lo importante es que Ángel Currás presenta su dimisión y se abre una etapa completamente nueva, ¿no? Tú hablabas de la no sorpresa en el caso de la dimisión de Ángel Currás. Efectivamente, desde el viernes hasta hoy, pues sí que había, no sé si rumorología, pero había el sentimiento de que era posible que esa dimisión se produjera hoy mismo, ¿no? En cuanto a que llega tarde, mal y arrastra, a mí en este momento ya de verdad no me parece lo más destacable del asunto, ¿no? Sí me parece que es a señalar que se abre una nueva etapa. Sí me parece que ha sorprendido, y sobre todo me imagino que habrá sorprendido muchísimo a la propia oposición, la designación de Agustín Hernández, porque evidentemente es una clara apuesta que hace el presidente de la Xunta por poner, pues lo que, como tú decías, hablando coloquialmente, un peso pesado, ¿no? Yo creo que es un reflejo de la importancia que se le da a Santiago como capital de Galicia, la importancia que se le da a que sea una persona que estuviese en la lista de las pasadas elecciones municipales, y yo creo que además era la mejor solución que podía plantear el Partido Popular, ¿no? Para resolver esta crisis. A ver, Javier. A mí non me sorprende para nada que Agustín Hernández sea esa persona escollida para sustituir a Currás. Parecía xa como descartado nos últimos tempos, non? Falábase Claro, menos del, despois de moitos meses de estar nas quinielas, efectivamente, non? Estivo nas quinielas moito tempo, e eu creo que calquera que... Eu non teño trato ningún co exconselleiro e futuro alcalde de Santiago. Bueno, de momento conselleiro, non? De momento conselleiro. Por eso, bueno, pois eso. De momento o Consello terá que pasar polo Consello de Uns trámites, non? Efectivamente, pero si é certo que o mero ruse el como cidadán, eu creo que se notaba que Agustín Hernández quería ser algo máis que conselleiro do que actualmente a consellería a que él mismo denominou Mati, non? É dicir, todos sabemos que a crise pasa de ser unha consellería investidora a unha consellería bacheadora. Pero entonces creo que as aspiracións se van cumplindo. Creo que ademais resolve para o Partido Popular de Compostela e para o Partido Popular de Galicia, si consigue consolidar un equipiño, pode resolver incluso todo o tema da candidatura para as vindeiras eleccións. O sea que de máis revolto sempre se pode pescar algo bo para o Partido Popular. Para mí me gustaría facer fincapé nunha cosa. Non vou citar ni siquiera, o sea que non fixo referencia tampouco a palabra de dimisión ao alcalde Saínte, porque realmente a culpa é do principal alcalde que se escollía, que era Conde Roa. Eu creo que coincido moito con Veiga neste caso. Aquí hai unha decepción dos votantes do Partido Popular moi clara, unha decepción que eu incluso ampliaría a toda a cidadanía de Compostela. Chegaban ao goberno os populares nunha petición de cambio da cidade, bueno, a verdade é que se viu de todo menos cousas bonitas, non? Por eso ganaron las elecciones, ¿no? Hace 2 semanas, 3 semanas. E iso que ten que ver cos ciudadanos de Santiago? No, digo, porque la ciudadanía estaba absolutamente defraudada, decepcionada y cabreada. Pues, entonces fueron y votaron al Partido Popular. Mira que tens que sair á rúa, é dicir, penso ben. Perdón, ao respecto do que di a Carla, si facemos, sabendo que non se poden comparar as eleccións, pero si se len ben os resultados que houbo na cidade de Santiago das últimas eleccións europeas, obsérvase que o Partido Popular ten aquí unha porcentaxe de votos inferior á media galega. Aquí.
Polo tanto, hai unha penalización específica en Santiago. Só vai 10.000 votos. Aún así, É es a la forza fuerza máis más votada. Eso es lo Correcto, que digo, yo no digo correcto. nada más. No, pero, Y con eso creo que es suficiente. No, de acordo, pero é posible que sexa... Es decir, ese panorama que está dibujando Pues yo creo Javier, que, creo que simplemente decepcionante. hay otra realidad. Ese non, mira, é dicir, a Javier Carnota, decepciona allí, o mellor como único cidadán de Compostela, solo alumeando o cafarola no medio da plaza do Obradoiro, decepciona allí esa situación de cambio que se esperaba e que non se viu. A mí gustaríame saber que programa desenvolviu en Compostela o Partido Popular cando se lle ofreceu toda a confianza mayoritaria da cidadanía para facelo. Bueno, non o vi. decepcionados tamén están, se me permitides, os voceiros dos grupos da oposición en Raxoi, Rubén Cela e Paco Reyes, non porque agardaran que o goberno fixera cousas boas, ou mellor sí, pero, bueno, por como están as cousas e pola solución que se lle están dando. Imos escoitar, se vos parece, en primeiro lugar, o voceiro do Bloque, Rubén Cela, que dicía que este novo goberno non vai ter, a xuizo do BNG, ningunha legitimidade, e logo escoitamos a Paco Reyes, o voceiro do PSOE, que poñía un acento en que, durante 19 anos, Compostela tivo 2 alcaldes socialistas, Xerardo Estévez e Xosé Sánchez Bugallo, e en 3 anos 3 alcaldes do Partido Popular. En termos éticos, en termos democráticos, en términos políticos, absolutamente inaceptable. Absolutamente inaceptable. O BNG, desde logo, nunca legitimará o cambio da democracia pola dedocracia. E, desde logo, nós, como grupo político, nunca legitimaremos que a capital de Galiza teña un goberno onde a maioría dos seus membros non foron eleitos nas urnas. En 19 anos de gobernos do Partido Socialista na nosa cidade de Compostela, ben en minoría, ben en coalición, Santiago de Compostela coñeceu 2 alcaldes. En 19 anos, 2 alcaldes. Xerardo Estévez e Xosé Antón Sánchez Bugallo. Cun goberno con maioría absoluta, porque así o decidiu a veciñanza de Santiago, o Partido Popular, en menos de 3 anos, 3 alcaldes. Bueno, pues declaracións esta mesma tarde, despois desa rolda de prensa de Ángel Currás multitudinaria, pues como se agardaba, non, pola importancia do que ia comunicar. Bueno, non quería cortarvos, pero que viña un pouco o pelo, non, do que dicía da decepción da que falaba Javier. Que vos parece un pouco o posicionamento da oposición? A ver, Suso. Bueno, vamos a ver, as palabras do voceiro do Partido Socialista fai unha constatación indiscutível. Eu faríalle un matiz. A ver, maioría absoluta por 11 votos, ou 15 ou 16. Non perdamos de vista que o resultado aquí das eleccións municipais do 2011 foi moi apretado desde o punto de vista da obtención da maioría absoluta polo Partido Popular. O sea, non foi unha cousa moi folgada, non. Foi, digamos, por nada, por unha foto finis. En relación ás palabras de Rubén Cela, eu creo que alude a un problema certo, real, a saber, como consecuencia de todas as desfeitas vividas durante estes 3 anos, primeiro con Conde Roa, posteriormente con todos os episodios de imputacións judiciais, finalmente coa condena mesmo en sede judicial de 7 concellos, e a falta de reacción política do Partido Popular, non só de Santiago, sino a nivel galego, a situación política podriuse, tuvo un apodrecimento evidente, o cal ten un custe en termos de funcionamento democrático, porque non é desexável que se dé a circunstancia que decía Rubén Cela de que efectivamente haxa concelleiros, xa sei que é legal, pero non é desexável que haxa concelleiros que non ían na lista electoral. Isto podía ter... A maioría, van ser seguramente a maioría. Podía terse, digamos, atopado outra fórmula, si no seu momento houbera unha decisión excepcional, esa que aludía o señor Currás, porque a situación era excepcional en Santiago, pero non agora, hai un ano xa era excepcional. Entón, nese momento, o Partido Popular pudo promover unha fórmula que xa sei que é excepcional de convocatoria de eleccións anticipadas, que sería a mellor mecanismo nun sistema democrático para resolver unha situación, insisto, de caos
de caos político no Concello de Santiago, que eu debe estar ahora mismo no libro... No, caos digo desde o punto de vista... No, caos, bueno, quito a palabra, digamos, de despropósito. Dime un exemplo, ademais do de Marbella, que non o vou comparar, que non é o mesmo, pero dime un exemplo nos últimos anos dunha cidade relevante, e moito máis se é a capital dunha comunidade autónoma como é o caso de Santiago, onde haxa tres alcaldes nunha mesma legislatura existindo unha maioría absoluta dese partido. Non coñezo precedentes. Vamos a ver, Sí, Carla. con respecto a las reacciones de la oposición, bueno, pues... O guión. El guión, absolutamente, quiero decir, no hay ninguna sorpresa, bueno, pues no me sorprende en absoluto lo que han dicho, ¿no? Yo creo que lo importante va a ser, evidentemente, la opinión de la ciudadanía, ¿no? A partir de mañana iremos testando, o sea, informándonos o conociendo cuál es el sentir de los compostelanos, ¿no? Y desde luego creo que lo importante es el periodo que se abre a partir de ahora. Agustín Hernández tendrá un año por delante, prácticamente, ¿no?, hasta las próximas elecciones, para recuperar una imagen que efectivamente ha sido dañada, ¿no?, muy dañada en Santiago de Compostela, pero yo creo que es el mejor candidato para conseguirlo, ¿no? En cuanto a ese equipo de gobierno, esperemos, porque no está configurado todavía, con lo cual yo, antes de pronunciarme sobre su composición, querría saber cuál es antes, ¿no? Por lo tanto, entiendo que hay una serie de trámites en estos momentos que nos impiden ahora hacer un juicio sobre un gobierno que en este momento está prácticamente, no sé si diría que en funciones, pero casi, ¿no? Yo creo que de verdad que lo importante ahora es sobre todo lo que viene, ¿no? Falaba, Suso, da falta de reacción ou da reacción tardía do Partido Popular. Hoxe o alcalde negaba presións, sen embargo, dase por feito, non? Os xornalistas dan por feito que houve presións da cúpula do Partido Popular de Galicia. Vos que pensades, No, que Javier? foron expresadas. Esta mesma Bueno, mañá, esta mañá, por Diego Calvo, non? Foi un Diego pouco... Calvo, home, pouco máis... As declaracións máis duras, non? O único que lle faltou foi pedíndolle así que con un cheque da reconsiderara Diputación a súa e decir, opción. este non o vas a volver a ver, non? Eu creo que foi suficientemente expresivo e contundente. Eu por eso quería apuntar, lo tiña apuntado para a primeira intervención, creo que é fundamental en todo o acontecido o feito de que en este caso o Partido Popular da Coruña foi o que realmente elevou a contundencia na demanda da dimisión de Currás. E, bueno, supoño que dentro dunha estrategia de control do propio partido nunha cidade moi importante e que corresponde ao seu virreinato, por decirlo claramente, non? É dicir, forma parte do seu negociado. De todos os xeitos, falando un pouco do que decían os voceiros da oposición, buscando que é o que vai pasar tamén de cara ao futuro. Eu creo que estamos ante un goberno que sexa o que sexa, sexan as persoas que veñan, eu estaba pensando incluso ainda que foran a Brunete da xestión municipal perfecta, estarían moi vigilados de ilegitimidade electa, non, por decirlo así. Os argumentos xurídicos aos que se aferran para chegar a esta solución foron pensados para outras situacións, e de todos os xeitos, situacións sempre vinculadas a unha situación de emerxencia, o cual non debemos deixar de pensar que a situación na que estamos é unha situación de emerxencia, a que se chega despois da dimisión, efectivamente, de 3 alcaldes incapaces de facer unha xestión municipal que se lle demanda pola sociedade, precisamente pois por circunstancias de imputación dentro da corporación ou deles mismos, non? Entonces, eu creo que a chegada de Agustín Hernández pode ser todo ilusionante que se queira, ou todo o que se queira ver, non vai a ser tan ilusionante que cheguemos a desbordar e digamos que se é boa, non volvamos a votar. Non vai ser tan boa, non creo que sea posible, e sobre todo creo que falta unha legitimidade de voto. Pero non crees que é a mellor opción, como di Carla? A mellor opción? A mellor opción dentro do Partido Popular, a mellor, pois, eles saberán e eles escollerían. A mí o que non me parece que tampouco é que sexa a mellor opción
a que se escolleu para resolver o problema. Hombre, desde luego para la oposición va a ser la peor opción, evidentemente, porque yo creo que les ponen enfrente, estará enfrente un candidato evidentemente de muchísimo peso, ¿no? De muchísimo peso non, que leva feito moitísimo ejercicio. Hombre, a ver, vamos a reconocer las cosas tipo de manera Finoten, objetiva. Yo creo que fizo un esforzo que hai que recoñecerle Yo creo físicamente a Hernández. Yo creo que es pues, un candidato, Javier. muy seguro y con un reconocimiento político pues de envergadura, ¿no? Dicho esto, viniendo a la pregunta que hacía Susana con respecto a las supuestas presiones, que no son supuestas presiones, está claro evidentemente que el mensaje fue muy nítido, ¿no? Y muy claro, entendiendo que se trata de un alcalde y por lo tanto pues está sujeto a una decisión particular, ¿no? El partido no puede decidir así a bocajarro, exigir o imponer, digamos, su dimisión, ¿no? Dicho esto, evidentemente que el mensaje estaba ahí, un mensaje que, por cierto, no estaría mal que en otros ayuntamientos también. Eso dilo por Orozco, entendo. Lo digo, o dilo por claro, Agustín por supuesto, Fernández. y lo digo por Agustín Fernández, Alcalde de Lugo e Ourense, Quiero entende, decir ¿no? que si aquí hablamos de urgencias, pues no sé qué calificativo podríamos utilizar para el caso de un gobierno en minoría en Ourense o un pluriimputado en Lugo. Fai Carla referencia, pero non imos deternos en Un las goberno alturas de en Lugo e minoría é Ourense, un goberno en que minoría. bastante temos canosa, que estamos No, no, chegando, así que de volta a estámonos Compostela. aproximando moito a eso de se Agustín es bueno, non votemos a nadie máis. De todas maneiras, A ver, Suso. eu creo que da experiencia vivida en Santiago durante estos 3 anos non cabe tirar para mí ningún ensinanza positiva máis alá da necesidade, e é pola vía negativa, do que non se debe facer na vida política. Si non se quere, o sea, si se quere que a política siga perdendo prestixio entre a cidadanía, fágase o que se fixo en Santiago, eso sí, pero si se quere facer un proceso de regeneración, actúese justamente en dirección contraria, totalmente diferente do que se actuou aquí. E esa presión que existiu, ou ese pulso entre o señor Currás, e creo que non é dos últimos 4 días, creo que é de máis atrás, non de moi atrás, pero digamos, dende un momento en que mesmo o señor Feijóo insinuou, en vez de decidir a súa execución política, pero digamos, insinuou que se os concelleiros iban a unha vistoral, debería dimitir, e polo tanto tamén o alcalde, que non estivo presente nese xunta de goberno porque non quiso estar, tal vez para prevenir unha posible complicación judicial. Desde ese momento, bueno, digo, é unha hipótese, eu creo que non quiso estar, non coñezo ningún argumento, eu non son un detective tampouco, pero vamos, digo que en todo caso, houve un pulso, bueno, pois o feito de que haxa un pulso entre un alcalde que non se quere ir, cando hai moitos motivos para que se vaya, e unha dirección do Partido Popular que non é capaz de persuadilo, e ninguén vai discutir aquí que o señor Feijóo ten autoridade administrativa, política, toda no Partido Popular, non se move nada no Partido Popular sin que o señor Feijóo de o seu plácet, pois eso tamén revela que en Santiago, ademais de outras perversións, por así decirlo, estúvose tamén poñendo por diante pois os problemas persoais ou de partido por diante da cidadanía. É dicir, o electorado do Partido Popular, insisto, había que pedirlle disculpas, como mínimo. O señor Currás, unha das cousas que debía decir é pídolle disculpas aos que me votaron e tamén aos que non me votaron, porque calquer gobernante debe gobernar pensando nos que lle votaron, pero tamén nos que non lle votaron, porque todos teñen dereitos e todos son cidadáns. O mínimo que decía, pídolle disculpas porque o espectáculo que houbo durante este tempo non era o que vostedes merecían. Esas palabras hoxe tiñan que ser pronunciadas, non foron pronunciadas. E se non son pronunciadas por él, por certo, agardo que na primeira ocasión que teña o señor Agustín Hernández pida esas disculpas e, por suposto, o señor Feijóo as ten que pedir inmediatamente cando lle corresponda na primeira roda de prensa. Yo hai unha idea de fondo de lo que plantea Suso en la cual coincido,
rara vez coincidimos, Pero esta alguna vez vez sí, no, alguna vez no, sí. por supuesto que sí, por supuesto que sí. Y es que efectivamente yo creo que es bueno que haya un espíritu de autocrítica, ¿no? Y que los políticos en general deben hacer ese ejercicio porque ganan en credibilidad ante la ciudadanía. Pocas veces lo vemos. Efectivamente, pocas veces lo vemos, ¿no? Pero creo que sí es interesante y sí es importante que lo haya, porque de alguna manera recoloca otra vez a la persona, al hombre, al ser humano delante de sus ciudadanos, ¿no? A mí eso es un tema que personalmente me parece importante que las personas sean autocríticas con respecto a su gestión de manera personal, con respecto a las situaciones que están viviendo. Dicho esto, y que probablemente pues, la dimisión de Ángel Currás debería haberse producido antes, pues probablemente. Ahora bien, toda esta cadena de acontecimientos que se ha producido en Santiago viene originada, independiente, no me voy tan atrás con el caso de Conde Roa, pero viene originada no por un tema de corrupción, viene originada por ese juicio a estos 7 concejales, ¿no? Yo creo que de alguna manera esa solución final de la condena de estos 7 concejales era una hipótesis que realmente no se barajaba. Yo personalmente, realmente no había plan B, ¿no? No había porque realmente yo creo que muchos no creíamos que iban a ser condenados. Es decir, que había suficiente motivos para una condena tan dura como la sentencia que hubo. Y por lo tanto, pues esa situación no era previsible, ¿no? Yo así lo entiendo. A mí es una sentencia que todavía hoy me parece desproporcionada, lo he dicho por activa y por pasiva y lo seguiré afirmando. Me parece absolutamente desproporcionada, sobre todo en el entorno en el que estamos viviendo, ¿no? Entonces, bueno, que eso no quite que el ejercicio de autocrítica me parece importante. A ver, Javier. Bueno, pues, que non concorda con Carla, claro, porque non concorden, preocupareime. Solamente quizá recordarlle a Carla que non é que todo empece por ese suizo, sino que ese suizo se chega porque hai unha entente entre todos os concelleiros para pagar un abogado dun que si estaba vinculado, imputado nunha investigación donde sí estaba os mismos temas. La condena es por prevaricación. Sí, de acordo. Por prevaricación. La condena é por prevaricación, pero por que prevaricaron? Porque querían pagar o abogado de un concelleiro compañeiro que estaba na Pokémon. Porque había un informe. La prevaricación supone que el acusado es consciente de estar haciendo algo ilegal. Sí, sí. Esa es la prevaricación. Sí, de eso les acusan. Sí, no, acusan no, de eso se condenan. Eso le condenan. De eso se condenan, que no es lo mismo que acusarlos. Y eso ellos nunca niegan haber sido conscientes de eso. Bueno, pero eso es lo que digo, simplemente. A xustiza diz que igual para todos esta vez tocou a China. Que eu creo que Por certo, solamente unha cousa, un apunte, é dicir, Currás abdica do bastón, pero queda. De momento queda. De momento queda. Cousa que, por certo, aproveito para indicar que me parece un absoluto despropósito. Claro. Que se vai seguir sendo concelleiro, entón xa non entendo nada. Non é que non entenda nada, bueno, entendo que hai un problema profundo. No nos adelantemos tampouco los acontecimientos. Esto se ha producido hace 3 horas, menos de 3 horas. Non me adianto, ainda que creo que é un momento procesal oportuno, xa que falamos de xuizos, para presentar a dimisión da súa responsabilidade política completa no Concello de Santiago era hoxe. Entón, mire, voume para casa, voume para outras ocupacións, a política non é todo na vida e, digamos, bueno, estáse aquí durante un tempo e voume, porque, efectivamente, a situación, como dixo el, é excepcional ou, por lo que pensamos outros, que se debería de ir. A min, o que estaba falando Carla sobre, retrotraéndonos o caso famoso do Exixio 7, claro, este é un dos problemas que hai aquí tamén. Que pasa? Que ao final imos concluir que en Santiago todo o que pasou, ou a maior parte do que pasou, é debido a unha decisión xudicial? Pois mal asunto. Mal asunto. O sea, eu négome a que a política, digamos, siga uns derroteiros
derivados dos tempos judiciais. Te puedes negar, ya sé que a nadie le hace gracia, pero evidentemente la situación es la que es. En Orense es la que es, y en Lugo es la que es. Es decir, están sujetos a juicios. Pero permíteme que teña unha idea diferente, e creo que ese mismo fenómeno, a constatación de que eso é así, forma parte do problema, non é a solución. A solución aquí non é ir ás salas xudiciais para que nos resolvan os problemas da política. Non, o problema é que a política é un ámbito propio, a política municipal, e se alguén mete a pata, e por certo, foi a señora Paula, Paula Prado, a posterior voceira María Pardo, perdón, foi a señora María Pardo, que no propio xuicio dixo, recoñeceu que eso fora un erro político enorme. Cando alguén comete un erro político enorme, sexa nun concello, sexa nun país, e está gobernando, ou está nunha institución representativa, debe dimitir. Debe dimitir, inda que penalmente sexa inocente. Ese é outro problema, pero aquí, claro, como levamos todo, lévase todo, eu non estou de acordo, o ámbito xudicial, efectivamente, ao final, o determinante foi que houve un xuez en Santiago que condenou a 7 persoas. Se non as condenara, seguirían igual. Non se tería movido nada. E aquí, sin embargo, eu seguiría pensando que en Santiago había materia merecente de que houbera dimisións, de que houbera asunción de responsables políticas. Pero esta é a diferencia que temos. Aí sí que temos unha diferencia clara entre unha forma de entender a política e outra. Eu non a entendo así. Javier, non sei se che quedaba algo por apuntar o fío do que... Isto vale para Santiago, para Ourense, para Lugo, Pontevedra, Coruña, dame igual. Para min... Imputación igual a dimisión. No, pero aquí non houve só imputación, es que, perdón, aquí houve dúas personas que non estaban condenadas aos 7 que tamén dimitiron, non están só imputadas, dimitiron. Entón, por algo... O que creo é que o importante do matiz que incorpora Suso, e que eu viña pensando, a verdade, que escoitaba, e levo pensando desde o comezo da tertulia, presentaches a Suso pola súa vertente profesional, pero claro, ele é un político de cando a política todavía tiña prestixio. Últimamente caenche moitos piropos nesta mesa, Suso. Ten moito máis valor, pero ten moito máis valor o que di no momento en que, o sea, agora a argumentación, porque pode facela pois con argumentos moi pesados pola súa forma mesma de actuar, non? Entonces, nese sentido, eu o que creo é que o importante é o valor do erro político. O erro político desapareceu da vida política, é dicir, aquí hai un que che tira por detrás da chaqueta e te di non te movas, neno, que por experiencia sei que ao final tranca na pés. Entonces, ti non te movas, esperas, ao final chegan os canapés, non? E todos comemos, e a cousa pasa, e hai como un uso e disfrute da institución, se é que se toca unha institución, ou dos escanos no Parlamento, etc. Bueno, gobernes ou non gobernes, sexa a calquera circunstancia que che pille, o importante é manterte aferrado ao sillón sin ter ese recoñecemento. Eu creo que lo diga Javier, ¿no? Porque a mí me hace pensar en alguén... Biches mal unha vez tamén. Mira, vou te decir unha cousa. A título personal, podo te decir que eu fun unha vez proposto para a lista no meu concello e fixe unha entrevista. Cando me vi na entrevista e vi o que dixen, o día seguinte presentei a renuncia. Entonces, eu creo que... Aí había autocrítica, ves, Carla, a que pedías ti. Por min, creo que non hai nada que decir. No lo decía por ti, evidentemente. No, pues, lo digo porque esa receta, ese discurso se podría aplicar a alguno que parece que está ahí aferrado en medio de la tormenta, ¿no? Y que le cuesta soltarse, ¿no? É un lugar común hoxe, un lugar común, está aceptado, desde logo, por moitos analistas, xa non digo por moitos responsables políticos, ese outro problema, está aceptada a idea de que o sistema político español en xeral, todo el está afectado por un grave problema de credibilidade social derivado de unha, digamos, dun conxunto de circunstancias entre as cales está a falta de reacción ante os casos de corrupción, digamos, a falta de transparencia na actuación dos representantes,
digamos, a pouca participación que se lle dá aos representados en diversas decisións da vida política e o acartonamento do sistema, o profundo inmobilismo no que se move o sistema, porque as forzas mayoritarias políticas do sistema pois, están tal vez instaladas nunha situación de hai 10 anos, pero isto mudou e coa crise económica mudou máis aceleradamente. Las minoritarias Bueno, también están pero a veces alejándose absolutamente de la ciudadanía. Eu non digo que sexa exclusivo ese problema das pero as mayoritarias hai unha diferencia e é que están nas súas mans cambiar as cousas, máis que nas minoritarias, polo momento. Bueno, de volta a Santiago, temos que ir a publicidade, pero estamos xa en campaña electoral, como quen di en Compostela, non? Empeza xa a campaña electoral. Bueno, pero te fixas tú que o birli-birloque, é dicir, aproveitando a lei de emerxencia que lle permite cambiar aos membros do goberno, uns xogarán coa tarxeta do Corte Inglés. Como si non les gusta lo que han comprado, le devolvemos el dinero. Entonces, presentanlle agora un cambio de prenda, non? Antes da devolución final dos cartos, na que di, bueno, pois, se non lles gustaba cando a tiñan a Curras, agora se lles gusta a Curras, presentamos a Agustín Hernández, e nos imos probando a ver cal é o que mellor se aceita, non? Home, non parece moi razoable, pero bueno, la lei siempre es razonable. A este tempo que faltaba mellor un adianto tampouco estaba mal. La lei é razonable, yo creo, ¿no? En todo caso, efectivamente, recórrese a unha opción que está efectivamente contemplada na lei, non? Sí, claro, ben é verdade que para outro tipo de supostos, pero Eu sí creo que o desenlace... Breve, logo Carla. O desenlace, porque o epílogo, para min o auténtico epílogo de todo isto que vivimos terá lugar nas vindeiras eleccións. Aí se escribirá o epílogo. E este é, digamos, un desenlace importante, pero provisorio, nese sentido. Desde ese punto de vista, sí creo que por parte do Partido Popular descubres unha carta, que non se descubriría de non ser obligatorio antes, descubres unha carta. Xa vai haber un candidato para esas eleccións a figura de Agustín Hernández. Entón, cousa que non sabemos das demais forzas da oposición e de outras. Na miña valoración, o Partido Popular, froito do que sucedeu durante estes 3 anos, políticamente está tocado en Santiago, pero non está morto políticamente, sería unha insensatez que alguén pensara así, e a pelota, ahora, o va a estar sobre todo nas forzas da oposición. Que tampouco están nun bo momento. Vale, pero digo, empezando polo Partido Socialista. En todo caso, o reto será para esas forzas, porque teñen unhas grandes oportunidades de derrotar dentro dun ano o Partido Popular nas urnas en Santiago, como nunca houve esas posibilidades nos últimos 3 anos, digamos, está clarísimo, e está na súa man. Eu diría que hoxe o triunfo nas vindeiras eleccións municipais está máis que nos méritos que faga no Partido Popular, nos méritos que faga a oposición. Bueno, Carla. Yo no hablaría de epílogo, ¿no? Al contrario, yo hablaría de inicio de esa nueva etapa, ¿no? Se cierra un periodo y se abre otro en el que efectivamente, a priori, habría ya un candidato, ¿no? Yo insisto en que creo que ese candidato es un candidato de mucho peso y que la oposición ahora tiene el desafío, evidentemente, primero, en el propio Partido Socialista, de buscar un candidato de consenso a todos, que les guste a todos, que parece que tampoco va a ser realmente muy fácil. En el caso del bloque nacionalista galego, bueno, pues tiene un desafío todavía más grande después del resultado del otro día, con todos los matices de que las municipales evidentemente son otra historia, eso por descontado, pero bueno, que tampoco el panorama se les presenta fácil, ¿no? E veremos que fai AGE, non? E veremos, por supuesto. Que tamén é unha gran incógnita, non? Que temos na cidade. Yo creo que está todo por jugarse, ¿no? Y que con esta jugada de apostar por Agustín Hernández, pues yo creo que es una apuesta potente, que evidentemente tiene también la otra cara de la moneda, que seguramente hablaremos, que es que deja una consellería importante sin consellero, ¿no? Y que supongo que en los próximos días pues será otro tema de mucha tertulia. Efectivamente, un problema que terá que ten enriba da mesa Feijóo, non? E o que ten que poñerlle solución, non? Un peso pesado do seu goberno que venga a solucionar a crise política en Compostela. Facemos pausa, se vos parece, para a publicidade, volvemos de seguido co Faladoiro.